Antes xa me referín ao posicionamento do Grupo Mixto en relación ás emendas que foron rexeitadas, así como que votaremos a favor desta lei, pero de todas formas, eu, despois de escoitado o resto do debate, quería decir algunhas cousas. Unha, recordarlle ao Partido Popular que Vigo é o motor económico de Galiza a pesar dos gobernos do Estado e da Xunta. Vigo é o motor económico de Galiza a pesar das alcaldías do Partido Popular na cidade, que foi a paralización completa da cidade, donde se preocupaban fundamentalmente de ter flores, de quitar os pobres do medio e de que Vigo o centro lucera bonito, pero nunca se preocuparon de defender a cidade de Vigo, moito máis preocupados de defender os intereses partidarios que tocaban en cada momento. Polo tanto, aprobouse unha lei da área metropolitana no ano 2012, que é a lei do Partido Popular, pero que non era a lei dos vigueses, das viguesas, nin a lei da que interesaba a maioría da área metropolitana. Grazas aos vigueses e as viguesas, Vigo avanzou, a pesar de todo, porque Vigo é unha cidade que se moviliza, que se organiza para impedir que a sobreexploten, para impedir que a ignoren. Eleva loitando toda a vida para ter ese recoñecemento ben merecido como motor non só económico, sino como motor tamén de dinámica social, de loita laboral, de dereitos das persoas. Así Vigo loitou duramente contra aquel escalestri que nos cruzaba a rúa Urzaiz, porque pensaron que en Vigo se podía facer calquera cousa. Vigo loitou e sigue loitando contra o trazado da P9 e o pago dunha autoestrada que non chega a ter as condicións da autoestrada, pero que costa como se o fora. Vigo loitou tamén e sigue loitando por un trazado do tren de alta velocidade que teña en conta a cidade. Vigo loitou sempre na defensa dos seus sectores productivos. Vigo é a cidade que nos últimos anos tenga maior participación en manifestacións, por ese como o 1º de maio, con participacións por encima de Madrid ou Barcelona. Igual que ocurriu nas folgas xerais, Vigo foi a cidade de todo o Estado donde a participación social foi maior. Por eso vostedes non poderán nunca parar a Vigo, porque Vigo é unha cidade obreira, unha cidade que ten conciencia de si mesma, unha cidade que sen conciencia da súa importancia, é unha cidade que xa está cansa de que as administracións a deixen sempre de lado. Polo tanto, como xa dixen antes, apoyarei as iniciativas, emendas da oposición. Non entendo o rexeitamento do Consello Cidadán Metropolitano precisamente por ese espírito de Vigo de participación social moi por encima do resto dos concellos, unha conciencia social envidiable, polo tanto, ese dereito a participar nas decisións da área metropolitana. Tamén reivindico, e digo ao Partido Popular, que volga a tener en conta a emenda 5 de AGE, que non ten sentido unha vez que son aceptadas as súas emendas 14 e 15. Tamén a emenda número 5 do BNG, porque evidentemente Vigo ten máis que demostrado que é capaz de asumir todas as competencias que hoxe exerce a Diputación sobre a área metropolitana. Así como a emenda 6 de AGE, que tampouco explicaron por que se rexeita unha emenda que o único que intenta é preservar a saúde pública e promover o interese pola cultura na área metropolitana. Igual é porque o Partido Popular non ten moito interés en que a cultura esténdase entre a cidadanía. E tamén non se entende o rexeitamento da emenda 25 de AGE despois do acontecido en Fandicosta, unha emenda que o único que pretende organizar os servizos de emerxencias para dar unha resposta inmediata e rápida e efectiva en toda a área metropolitana. Polo tanto, me queda tamén a emenda 3, tampouco explicou o Partido Socialista, o Partido Popular, por que non acepta esta emenda do Partido Socialista, que só pretende favorecer a ampliación da área metropolitana e que os servicios metropolitanos cada vez cheguen a máis cidadáns da área que queran acoplarse a mesma. Polo tanto, nada máis que felicitarnos pola aprobación desta lei e lamentar que non pudéramos avanzar un poquinho máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario de Alternativa.